Ben, hai moitos motivos para visitar Vigo, pero dende hoxe é tamén un lugar deses máxicos que che permite meterte na cultura e nas tradicións de outro país a través da súa música e da súa gastronomía. Xa lles adiantábamos antes un chisquiño do que poden facer e comer no novo Tommy Mel's de Vigo. Volvemos a entrar con Pedro Rielo nun bar americano dos anos 50. Pedro, hola de novo. Ola de novo, pois un dos lemas deste local é de se non te poden servir en 5 minutos, parano en 8. Sabemos que están aí traballando na cociña, sona o timbre, a camareira Raquel baixa pola comida, pola hamburguesa, non leva, podemos decir, patins porque sería bastante perigoso. Dicemos que ese lema é comida así, comida casual, o sea, con relax, feita con certa calma, non é fast food, aínda que estamos nun local americano, na rúa Rosalía de Castro. Moi bons días. Hola, moi bons días. Julia leva esta franquicia do Tommy Mel's. Como está resultando esta experiencia que acabamos de abrir? Porque tamén tiches neste negocio? A ver, porque temos unha mente emprendedora, un carácter inquieto, e, bueno, conocimos esta firma e nos pareceu unha idea moi bonita, e o universo Tommy Mel's, unha experiencia diferente, un concepto de hostelería distinto, no que ves a vivir unha experiencia. Ti cruzas o umbral e isto non é vir a comer, é vir a vivir unha experiencia, unha volta ao pasado, os anos 50. Ben ambientado o local e xa casi temos fame, non? Ainda que estamos sobre a unha, pero aí temos, por exemplo, xa un menú que nos acaba de preparar. Que é o que temos aquí, por exemplo? Explícoche. Estos son onion rings, que son aros de cebola caseira que se fai no momento. Estos son uns nachos, chili con carne, guacamole. E logo para comer, a hamburguesa temos, bueno, a representación dúas clases, pero hai moitas máis. Ben outro postre, ben cheo. Unha é a Tommy Mel's, que é o buque insignia da casa, con cebola caramelizada e demais. E logo, para os máis glotóns, temos a doble, que pode ser incluso de medio kilo, e vacuno nacional 100%, con 8% solamente de grasa. Que prezo sería este, por exemplo, un menú típico? Un tique medio pode ser en torno aos 12 euros, un tique medio, 12, 13 euros. Depende un pouquiño, se pides entrantes, se non pides, sais, depende un pouquiño, pero en torno aos 12 euros, 13 euros. Pode servir a calquera hora, non? Por exemplo... Sí, non cerramos, bueno, cerramos pola noite, pero bueno, de unha a unha, ininterrumpido, podes vir ás 4 da tarde, ás 5 da tarde, ás 6, agora que Bueno, todo moi cuidado, pois os camareiros, as camareiras... Moi importante, a comida é fundamental, é a base de todo, pero a estética tamén é moi importante, é unha experiencia, aquí entras e... Vimos a escoitar música na Jukebox, tamén a música que soa... Claro, auténtica ademais, rock and roll, dos anos 50, optimismo, luces, neones por todos lados, colores clariños... Optimismo, hai que irradiar o optimismo, que a situación é complicada e hai que ser... Moitas grazas a Julia por invitarnos aquí ao seu novo local, no moi pretiño do Areal de Vigo, este local que, como decimos, pois responde pois esa idea do dine. Despedímonos pois nesta ambientación que decías antes ao principio de película. Hoxe parece que estamos así en medio de Regreso Futuro, cando vai o protagonista aos anos 50, ou quizáis tamén en American Graffiti. Pois nada, moitísimas grazas, Pedro, moitísima sorte a ese novo local. Ademais, cando son a 1:05 do mediodía, está a piques de abrir esas portas, seguro que dentro dun chisquiño xa está cheo de xente, senón nos vindeiros días despois de velo todos temos ganas de ir ata ali. Imaginen un lugar cheo de rock and roll, pin-ups, cochazos de cores rechamantes e, como non, hamburguesas e batidos. Séguenme, verdade? Ben, pois agora imaginen que están nos Estados Unidos, pero dos anos 50. Paren de imaginar, porque xa é toda unha realidade. Compre só ir ata Rosalía de Castro, en Vigo, ata onde xa foi, neste primeiro día, o noso compañeiro Pedro Rielo, co que falamos de seguida. E, Pedro, non estás na rodaxe dunha película, verdade? Moi bons días, pois non estamos nunha peli, pero collemos o DeLorean, o coche deportivo de Regreso ao Futuro, e xa estamos pisando o acelerador nos anos 50, neste local en Vigo, que ten todos os ingredientes desa década, boas vibracións, boa música e camareiras, como as que vemos neste cartel, con patins e servindo a comida, pero moito mellor, sen dúbida, son as camareiras de verdade, como Elena, que está aquí recibindo xa a xente. Este establecemento na rúa Rosalía de Castro ten auténticas xoias, por exemplo, esta Jukebox, no que soa pois a música dos anos 50. Agora mesmo estamos escoitando nada menos que o gran Elvis Presley. Acaba de rematar esa música en son vinilo, como decíamos. Tati, pois temos todos unha cita aquí neste local que nos transporta aos anos 50. Moitísimas grazas, Pedro, e a máis inmediata, señores, dentro dun chisquiño para probar in situ o sabor americano da música e da...